este libro, ao longo destes 50 anos, traduciuse a moitos idiomas, reeditouse en galego moitas veces, 31 edicións hai en galego, reeditouse en castelán 7 veces, en Pontevedra, en Madrid, na Habana. En Cuba fixéronse 2 edicións, unha de 70.000 exemplares e outra de 55.000. Bueno, de 55.000 vai con outras 2 noites, a novela gallega vai con outros 2 libros. Mientras tanto, traduciuse a moitos idiomas. O ruso, o chino, o checo, o portugués, o catalán, o vasco, hasta o asturiano está traducido. Por aí teño edicións de diferentes idiomas. O alemán, incluso hai unha cousa moi curiosa, en alemán publicouse nunha colección de literatura universal moi rigurosa, e é o único libro que colleron de todo o Estado español. Creo que toda a Península Ibérica, de Portugal ningún. Creo que foi o único libro que escolleron, ningún de castelán, nin de portugués, ni nada, foi o único que escolleron. Alegrome de que os rapaces de hoxe se sintan medianamente identificados con Balbino, porque a vida é moi distinta dos anos 40, claro. Pero, bueno, por referencia de pais e de avós, de alguna maneira, pois, chegalles o tema, como vivían, e eles pois asimilan, entenden. É un rapaz, conta en primeira persoa, dunha maneira sinxela, asequible, tal vez por eso. A portuguesa. Memorias non lembro. A catalana. Temos uns cantos aquí. E este é de Buenos Aires, que ten o mesmo dibuixo que lle poñemos agora, polos 50 anos. O mesmo dibuixo de Seoana da primeira edición que aparece agora. Eu quero ser auténtico no que digo, sincero no que conto, honrado no que expreso, decir a verdade sempre.